Blue moon, you saw me standing alone without a dream. Todos los años que los pasé aquí los pasé felices. Muy buena gente. O nuevo cine adriano empezou a xestarse no mes de marzo de 1947, cando José Fernández Fernández presentou no Concello de Fene o proxecto para construír unha sala de cine na Estrada da Palma, en Barallobre. 1420 metros cúbicos de volume descríbense en detalle no proxecto, asinado polo arquitecto Vicente García Lastra. O patio de butacas tiña capacidade para 172 cadeiras. Contando cos palcos, o primeiro e o segundo anfiteatro, no Adriano sentaban 389 espectadores. Arriba, según se entra, a la mano derecha tiene como un gol y estaba el servicio. Enfrente tenía mi cama de matrimonio. Andaba un poquito más a la derecha otra habitación más que teníamos. Andábamos más a la derecha un comedor grande. Había una ventana a la calle y otra para atrás. Y enfrente tenía la cocina de hierro de esas antiguas, un armario y una alacena para echar la leña. Ahí ya daba toda la parte de atrás, que se veía el río, los árboles, huerta, todo. La casa era bonita, lo peor que tenía que no había agua. A robusta estructura de formigón armado, a cuberta de fibrocemento, cabina e rebobinado independentes da sala, alumeado supletorio e extintores, deberon causar sensación no momento da súa apertura. As tres portas de acceso á sala abríronse o 25 de decembro, o día de Nadal de 1947. Na pantalla apareceron os créditos da película Manhattan Melodrame, que en España se presentou como El enemigo público número uno. O operador aquel primeiro día foi Ricardo Díaz. E o Adriano abreu o 25 de diciembre do 1947 con Dillinger, El enemigo público número uno. Abreu esa película primeiramente, e alí fun eu dar a primeira película, inauguralo eu, con esa película de Dillinger, El enemigo público número uno. Os irmáns Antonio e José Fernández protagonizaron outras iniciativas como a construcción da singular Casa da Maleta ou Chalet do Adriano, coroada por unha escultura homenaxe ao emigrante. Tamén fomentaron a carpintería de Ribeira e a construcción de barcos de vapor, que bautizaron co nome de Adriano I, II e III, barcos que chegaron a navegar pola baía de Cádiz. Pero Adriano non estará completo sen as súas dúas vivendas, que se construíron dentro da mesma estructura. Nunha delas viviron, entre outros inquilinos, o operador e a súa familia, e na outra unha parella de recén casados, Juan e María. Aquí entra en escea a nosa protagonista. A la vía, eran donde había, pero un día quise atravesar, como no ya no sentí el tren, y me detuvo así todo el tiempo. Y dije: no voy más a la vía. Y bajé abajo, y había un gasolinería que le llamaban José do Campo, tenía pozo y despedía agua. Y me dijeron que sí, que fuera por ella cuando quisiera. Y ya iba ahí al agua. Y si a lo mejor no tenía ganas de ir a buscar el agua, subía arriba a la azotea. Llevaba un cubo, lo llenaba y bajaba con él. Pero eso no lo sabía la de lado, porque la de lado haría como yo. Y tenía gente así de visita. Ah. Cuando era un sábado, Le decía a mi marido: "Cerramos la puerta y nos vamos". Se nos llenaba la casa del balcón para ver la gente que entraba, ¿no sabes? Y nos teníamos ido porque tenía la casa invadida. De allá de Maniños venían todos a ver la gente del cine. Ay, pasar se pasaba bien. A Enemigo Público número uno sucedéronlle moitas películas, películas de amor e de guerra. Na década dos 50 arrasaron as que chegaban de América, con Pedro Infante, José Mojica, Carlos Gardel, Jorge Negrete, un fora de serie, segundo o operador Ricardo Díaz. Vivir no cine tiña as súas vantaxes e os seus inconvintes. Podías escoller o palco preferido, pero as amistades invadían a casa os días das estreas importantes, como El Peñón de las Ánimas ou o drama español El pobre rico. Ya de Jorge Negrete era lo que más veíamos, y más ese que cantaban: "Maldita seas, mujer traidora, que por le tocara la lotería". Le llamaban Pancho, no sé cómo él. Le tocara la lotería, pero una señorita que hacía la película, esa le robaba el dinero. Cuando lo terminó, lo dejó. Y es cuando cantaba él eso: "Maldita seas, mujer traidora, que por la culpa de ella dejara cuatro hijos de mi alma y una mujer tan buena". Entonces los amigos, a ver, hoy algo pasa aquí, se acercaron porque no se atrevía a casa. Dejar a la mujer y a los cuatro hijos, le tocó la lotería y ya se olvidó de la vida. ¿Y qué Me acuerdo esa película, me acuerdo otra. Pancho Villa tenía mucha fama, pero José Mujica se llenaba esto. Era poco para esa película. Dieron películas muy buenas, muy buenas. Levaba meseiras do meu fillo de medo, e che queixades vos, que tirades o trapo e la vai. Eu salía mexadiña toda que se me retorcía o vestido. Sempre xa por mí. Juan e María abandonaron en 1956 a Casa do Cine Adriano, deixando atrás vivencias cotiás e vivencias de película. Todas elas fixérona moi feliz. Tiñamos claveles no xardín, roxos, preciosos. Era unha festa maravillosa e dixenlle ás fillas de José do Campo, a Ana e Cucucha, parece que se chamaba. E aí no río había tres rapazas tamén. E dixen: "Eu vou facer unha fantada esta noite". E que che pasa? Ai, que claveles ten Chelito. Cando veñamos da verbena voulle coller un ramo. Ti sabes o que fas? Pero eu vou, lo cogí, lo puse en el comedor precioso. Y ahí me llama a la puerta llorando. Ai, que desgraciadiña soy, que desgraciadiña soy. E o que te pasa, Chelito? Me robaron todos los claveles. Yo temblaba que me pasara, porque anda un pouco y ya estaba el comedor. Mira, Dios quiera que le sequen las manos a quien me lo robó. Y yo decía: "Ay, Dios mío, no pidas eso. No pidas eso, mujer". Bueno, pues chorou todo un día dos claveles. Y le dije yo a los 3 días: "Fui yo la que te robé los claveles, fui yo". "Tú no me haces eso", me abrazaba. Con ella sí que tiñamos farra. Unha película protagonizada por Charlton Heston e Yvette Mimieux en 1963, El señor de Hawái, converteuse na última proxección do cine Adriano. Un pase privado restrinxido á familia para poñer peche á sala. Ocorreu no mes de febreiro de 1972. Segundo os dous herdeiros do inmoble, Dolores e Adriano Fernández. El señor de Hawái, a última proxección do nuevo cine Adriano en 1972.